A sidra continúa a consolidarse como un referente. Boas tardes, señoras e señores, benvidos a este especial do xornal semanal con motivo da Feira da Sidra e do partido do Estradense. Hoxe prevese que se escancen 4.000 litros de sidra e para iso repartironse 4.000 vasos. Xa só na preventa vendéronse 1.600. En total participaron 25 lagares, entre os que atopamos un dos mellores do mundo, que non escancia sidra, senón que só vende botellas. A sidra terá un papel moito máis importante aquí na estrada. Este venres presentouse a Ruta da Sidra. Serán 50 km para facer en coche, onde se poderán percorrer fincas de maceiras e tamén diferentes lagares. Prevese que estea disponible a partir de outono. A esta presentación seguiu unha outra, neste caso dunha ruta de sidra nacional. Falamos dunha ruta que vai englobar as tres principais rexións sidreiras de España: Galicia, Asturias e País Vasco. Tamén será disponible a partir de setembro. E despois destas presentacións foi o torno dunha charla do mellor pubelier de España, Aritz Rodríguez. Nela, os asistentes puideron descubrir que a sidra non ten a mesma categorización en todos os países. De feito, non existe unha regulación internacional. Tamén comprobaron as diferentes denominacións de orixe que existen e aprenderon a catar unha boa sidra. De feito, foi o que fixeron ao remate da charla. De seguido, falamos do partido do Estradense. Pero antes, seguimos con outras noticias da semana, porque os pais e nais do alumnado do CEIPER de Biondi estánse queixando pola falta de seguridade nas obras que se están levando a cabo, e é que se ten atopado cos rapaces cruzando ao lado dun guindastre de gran tonelaxe, e os materiais tampouco están ben balados. A estrada vai unir a mancomunidade do Deza. Gonzalo Louzao defendeu que a enrada do Concello da Estrada nesta mancomunidade permitirá aspirar a recursos exclusivamente reservados a entes de xestión conxunta e carácter supramunicipal. Pola contra, o líder da oposición, Luis López Bueno, cree que esta decisión será unha ruína para o Concello. Dous coches bateron no cruce de Pérez Biondi con Benito Vigo. Só se produciron danos materiais. A estrada renovou o coche compartido. O estado desa fonte volve a ser noticia, pois a sociedade volveuse a apoderar dela. O Concello licita o arranxo parcial de 189 vías de 47 parroquias. O Concello pagará este outono os atrasos da RPT. A débeda ascende a 2,5 millóns de euros. Este xoves celebrouse o pleno. Na orde do día só estaba a moción de urxencia presentada polo BNG en relación ao eólico de Ventoburgo, que afectará principalmente aos montes de Liripio, pero tamén aos de Sabucedo. Esta non se debateu porque o PP votou en contra da moción. Ademais, Louzao avanzou que xa están traballando na alegación. Pola contra, os nacionalistas queren que o voto en contra foi para que o BNG non leve o mérito. Reices considera que os asfaltados feitos na Nacional 640 son unha chambonada. 61 alumnos estradenses fixeron as PAU. Xa se están levando a cabo as rozas para o Sampaio. Ademais, xa se instalaron parte das luces. En deportes, o Concello creará un circuito de mini BTT no parque anexo ao novo municipal. Nós imos rematar este xornal semanal desde ese estadio, desde o novo municipal, falando de como quedou o Estradense. Vémonos a semana que ven. No deporte non só hai que ter nivel, hai que ter sorte, ter o día. E o Estradense, pese a ter demostrado durante toda a tempada que tiña un gran nivel e un apoio inigualable da afección, pois xa creerían moitos equipos da categoría ser capaces de encher campos como fixo o Estradense, non tivo a sorte necesaria. Desde o pitido inicial, os locais buscaron os 2 goles que necesitaban para poder pasar de rolda.
Jaichenko tivo a oportunidade de marcar o primeiro desde o punto de penalti, pero o balón non entrou na portería do Sarriana. Pouco despois, Gamarra foi expulsado por dobre amarela e o Sarriana marcou 2 goles. Na segunda metade intentaron remontar, pero o marcador non mudou.